Con Flora, e tócame falar da espolla do millo, de como se facía antigamente, pois na actualidade case ningunha familia a fai. Cando o millo estaba maduro e a planta ben seca, íase cortar coa fouciña, xuntábase en feixes pequenos, atábase con palla de centeo e botábase no carro, logo levábase para a palleira. Alí todo o que se traía durante o día, pola noite cun farol de gas esfollábase, é dicir, quitábanse os grans de millo. Pola mañán cediño carrexábase o millo esfollado pola noite para o hórreo ou cabaceiro. Isto facíase así todos os días ata rematar a colleita. Cando había moito millo e pouca xente para traballar, o que se facía era xuntar toda a colleita nunha leira grande. Poñíase en medeiros e cando estaba todo recollido acordábase un domingo para esfollalo con a axuda de todos os veciños. De aí levábase para o cabaceiro, onde se guardaba todo o ano, íase sacando o necesario para o consumo da casa. Sacábase e poñíase nun saco de malla aberta e dábanselle paus e os grans de millo caían e quedaba o carolo só. Despois repasábase por se lle quedaba algún gran. Logo había que ir para un lugar onde houbese corrente para limpalo da terra e impurezas. Isto facíase tirando o millo dun caldeiro que estaba no alto para outro máis baixo. Cando se remataba xa se podía levar ao muiño para facer a fariña. A fariña de millo utilizábase para facer pan, o pan de broa, papas, filloas e para envolver os peixes fritidos e sobre todo para engorde dos animais. Ao terminar o traballo comíase, bailábase e cantábase. A min acórdame de ir a unha e cando rematamos as labores cantábamos isto de: acabouse, amor, acabouse, acabouse o ben de María, acabouse, amor, acabouse, acabouse a nosa alegría. Estábamos nunha casa en que a dona era María. Como tiña un fillo mozo, todas estábamos moeledas, cousa da mocidade. Na actualidade xa non se sementa como antes, pois o que se planta é anecdótico, para facer unha bica ou para manter unhas galiñas. Pero xa non hai esfolla nin nada. É unha pena que se acabe co noso campo, pois os que quedan nas aldeas son xente maior ou enferma, e o campo queda baldeiro.